Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos no tempo de información nesta xornada de martes, día 7 do mes de xullo, un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda e se queren tamén por internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe lles imos a falar do que haberá esta fin de semana, a festa do San Cristovo na Silva. Tamén recordamos que durante todo este mes é cando se poden anotar as actividades culturais e deportivas para a próxima temporada. Tamén están a tempo de anotarse un campamento digital os máis xóvenes da casa. Esta fin de semana tamén hai o torneo de xadrez Concello de Cerceda e xa coñecemos o cartel das festas do Carmen de Cerceda e da festa do Cochiño a finais deste mes. A oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia vai a estar aquí en Cerceda, falaremos deso, da ITV de Maquinaria Agrícola, da recollida de papel e cartón para empresas e tamén do inserso. Estamos nos últimos días para anotarse as novas incorporacións no inserso. Hoxe nos deportes volveremos a falar de Jacob Remuñán, ese neno de apenas 12 anos que está competindo no Campeonato Galego de Motociclismo. Pecharemos co tempo, donde as previsións para mañán son de que seguimos con tempo anticiclónico, aínda que hai a posibilidade de que entren néboas e nubes baixas. Como decíamos na crónica da xornada, falamos do San Cristovo na Silva, porque este domingo que ven, día 12 de xullo, terá lugar na Silva a festa do San Cristovo. Na mesma, a Comisión de Festas preparou o seguinte cartel, no que haberá xa misa solemne a 1 da tarde. Na honra ao San Cristovo irá a continuada da procesión polas rúas da Silva, donde un ano máis se vai a premiar o camión, o ciclomotor, o tractor, o turismo ou a furgoneta que vaya mellor engalanada. Logo na sesión Bermú estará a Orquesta Galaxia e no campo da Feira das Nenas haberá e se acollerá un gran xantar popular coa pulpeira Luis Guerra, donde, si queren acadar os tíckets, están a venta en establecementos da Silva ou si queren no teléfono 679 96 25 36. Estamos nos últimos días para poder retirar os tickets dese xantar popular que haberá o domingo. E xa pola noite, despois da sesión Bermú, tarde e pola noite, verbena coa Orquesta Galaxia, esa o San Cristovo na Silva, este domingo 12 de xullo. Falamos tamén do campamento digital. O Aula CEMIT de Cerceda organiza un campamento digital gratuito para nenos e nenas de 9 a 13 anos. O Aula de Informática de Cerceda, que está no Centro Cívico, organiza este campamento dende o próximo día 13 ata o día 16 de xullo, é dicir, a próxima semana. É un campamento digital dirixido a nenos e nenas de entre 9 a 13 anos, unha actividade de carácter gratuita que se desenvolve en horario de 10:30 da mañán a 12:30 no Centro Cívico e durará 8 horas en total. Unha iniciativa que propón de xeito diferente a chegarse á tecnoloxía. Durante o campamento, os asistentes descubrirán que Internet tamén pode ser un espacio para colaborar, expresarse e aprender en grupo. O programa incluye 4 módulos de un campamento digital express que ofrecen unha formación completa sobre o uso responsable das ferramentas digitais. Entre os contidos se abordarán figuras da prevención do ciberacoso, a sensibilización sobre a violencia de xénero no ámbito digital e a promoción de hábitos saudables no uso da tecnoloxía. Con esta proposta, o Aula CEMIT de Cerceda busca fomentar a educación digital entre os máis novos, proporcionándolles coñecementos e ferramentas que lles permitan desenvolverse con seguridade e autonomía e espírito crítico no entorno digital. Si queren inscribirse, aínda quedan plazas. Poden chamar por teléfono ao 881 025 131 ou por WhatsApp no 644 52 99 90 ou achegándose ali polas mañáns ao Centro Cívico. Falamos agora de as actividades culturais e deportivas, porque durante todo este mes de xullo hai de plazo para anotarse
as actividades que promove o Concello, tanto deportivas como culturais, durante todo a temporada que ven. En este caso, todo este mes teñen aberto plazo para anotarse nas diferentes actividades culturais e deportivas que se organizan por parte do Concello dende outubro ata maio-xuño do vindeiro ano. Poden inscribirse no rexistro polas mañáns na planta baixa de 9 a 2 ou, se queren, pola sede electrónica na web www.cerceda.org. Esta fin de semana tamén hai un torneo de xadrez. Este domingo, día 12, terá lugar a edición número 9 do torneo de xadrez Concello de Cerceda, que será a partir das 4 da tarde na Polideportiva Municipal de Cerceda. É un torneo aberto, así que poden inscribirse todos aqueles que queiran participar. Poden inscribirse os interesados no teléfono 617 234 393, 617 234 393. Tamén poden facelo na dirección de correo electrónico torneos@galiches.com. As bases tamén poden atoparse na web galiches.com. Lembren, por tanto, este domingo, día 12 de xullo, torneo de xadrez Concello de Cerceda, novena edición no pabellón municipal a partir das 4 da tarde. Xa nos anticipamos tamén para as festas do Carmen en Cerceda, que son os días 17, 18 e 19 deste mes de xullo, donde se celebra na parroquia de Cerceda as festas do Carmen no campo da feira. O venres 17 hai dianas e alboradas, a partir da unha misa na honra Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión vermú, e a noite na verbena estará o grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Nian Boe. O sábado, 18, hai dianas alboradas, pasarrúas a cargo da banda ou do grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda e a unha misa na honra Virxen do Carmen. Ás 2:30 sesión vermú e ás 6 pasarrúas coa charanga Bebe Máis. Ás 11 da noite verbena coa orquesta Finisterre e disco móvil impacto co DJ Cotelo. Eso será o sábado. E por último, domingo, volverá a haber dianas alboradas, pasarrúas co grupo de música San Martiño de Cerceda, a 1 da tarde misa na honra ao Santísimo Sacramento e a partir das 2:30 sesión vermú co grupo de Vicio e a partir das 4 día do neno no campo da feira. E xa a noite verbena co grupo de Vicio e fogos de artificio. Unha comisión de festas da parroquia de Cerceda que este ano, durante os días de festa, a partir da mañán e ata as 9 da noite, será unha festa sin ruído para facilitar disfrutar de todas as actividades ás persoas con baixa tolerancia ao ruído, tanto no que se refire ás atraccións como no que se refire tamén ás bombas, etc. A Comisión de Festas informa que dende que xa se anunciou o cartel, comenzaron a pedir axuda de colaboración polas casas. E logo a seguinte semana, xa para rematar este mes, terá lugar a Festa do Cochiño. O sábado 25 de xullo se celebra a edición número 28 da Festa do Cochiño no Acevedo, en Cerceda. Durante todo o día actuará a charanga Santa Compaña e tamén o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde, degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega. O custo da ración é de 15 euros. Hai venta anticipada que dá dereito tamén a ter silla baixo carpa. A venta anticipada estará ata o día 21 de xullo no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, de 9 da mañán a 9 da tarde noite. A selección da parcela será o xoves 23 de xullo a partir das 5 da tarde. Tamén haberá hinchables gratis para a cativada de 3:30 a 7 e a partir das 8 a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia, que pecharán a edición número 18 da Festa do Cochiño, que será o sábado 25 de xullo. Cambiando de tema, a semana que ven estará en Cerceda a oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia. Estará en Cerceda, no campo da Feira de Cerceda. Será o martes que ven, día 14, de 9 da mañán a 2 da tarde, donde haberá a unidade móvil da Xunta de Galicia, da oficina móvil retorno, na que se asesorará aqueles que queiran, emigrantes retornados,
sobre programas de apoio ao retorno, asistencia en trámites administrativos, incluindo xestións de temas relacionados coa sanidade, educación e seguridade social, tamén información tributaria, orientación laboral, e tamén axudando na búsqueda de emprego en Galicia e validación de títulos obtidos no estranxeiro, información tamén sobre opcións de vivenda. Eso será o martes da semana que ven, día 14 de xullo, pola mañán de 9 a 2, a oficina móvil de retorno da Xunta de Galicia estará no campo da feira de Cerceda. E a ITV de Maquinaria Agrícola tamén estará en Cerceda, estará na Silva. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola estará na Silva dende o 27 deste mes de xullo ata o 31, na última semana de xullo, na Praza do Campo da Feira das Nenas da Silva se poderá pasar a ITV de Maquinaria Agrícola. Se queren pedir cita previa, poden chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Mais temas, recordámosles a todos aqueles interesados en que lle recollan papel e cartón a empresas que o Concello de Cerceda presta ese servizo de recollida de papel e cartón porta a porta para empresas. Neste intre hai que anotarse e actualizar o dato os censos de empresas que se adhiran a esta recollida de papel de cartón porta a porta. Un servicio que se presta os mércores polas tardes e que deben deixar o papel e o cartón na entrada da súa empresa debidamente atado. Para iso deben actualizar tamén os seus datos. Poden facelo no seguinte formulario que atoparán na páxina web do Concello de Cerceda ou nas súas redes sociais. A data tope para actualizar os datos será o próximo día 10 deste mes de xullo, é dicir, cando remate esta semana. Tamén estamos nos últimos días para anotarse o programa do Inserso. Para novas incorporacións no Inserso teñen aberto o programa de turismo para a temporada 2026-2027 para as novas incorporacións. Para as novas incorporacións, lembren, teñen de plazo agora ata o día 10 de xullo, cando remate esta semana, para anotarse. Todos aqueles que xa están anotados non teñen que facelo e recibirán na casa a información. Os novos anotados, lembren que teñen prazas para vacacións na zona da costa peninsular, se ofrecen estancias de 10 ou 8 días en Cataluña, Andalucía, rexión de Murcia ou Comunidade Valenciana, e tamén estancias nos archipélagos Canarios ou Canario ou Balear. Tamén hai turismo de escapada, circuitos culturais, natureza e capitales de provincia. Os precios dependen do destino e da duración da viaxe, pero tamén volve a haber precios especiales de tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas que reciban unha prestación igual ou inferior ao importe das pensións non contributivas, é dicir, para os que teñan menos recursos. Hoxe volvemos nos deportes a falarlles de motociclismo e do cercedense Jacob Valentino Remuñán Leiro, que é unha promesa do motociclismo con apenas 12 anos. Este pasado fin de semana participou nunha nova proba do Campeonato Galego que tivo lugar en As Pontes, co resultado de novo de terceiro posto, e de novo subiu tamén o podio como terceiro nunha proba, nun campeonato no que está amosando unha regularidade que xa o ten por puntos segundo na clasificación xeral no Campeonato Galego. Este pasado domingo tivo que sufrir os 36 grados de temperatura, moitos máis que seguro había no asfalto. Debido a problemas ca frenada traseira, na clasificación volveu a sair último, pero na carreira chegou a ser terceiro despois de unha gran saída. A próxima carreira será o 25 no circuito da Madalena en Forcarei. Pechamos co tempo. Mañán mércores as altas presións quedarán situadas ao noroeste de Galicia, polo tanto volvemos a ter calor, pero presencia de néboas no litoral que irán despeixándose a medida que transcurra a xornada. Cuanto máis o interior de Galicia, máis
calor e máis ceos despexados. As temperaturas non terán cambios e o vento sopra frouxo do nordés, moderado no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo, mañán voltamos. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.